Aínda lle queda un tempo universitario de Ferrol para comenzar a súa liga, pero xa principiaron a adestrar. O pasado venres o facían en dobre sesión de traballo e a partir de agora non hai pausa ata o 22 de outubro, onde comezarán a liga na casa ante o Avilés. Xa teñen perfilado o plantel prácticamente pechado coa incorporación da derradeira peza, a pivot norteamericana Carrianne Snickers. 1,92 m é a carta de presentación que asina a derradeira incorporación do Universitario de Ferrol. Non quixo agardar máis a entidade departamental, nada máis comezar os adestramentos, o grueso do equipo coñeceuse o nome da peza que faltaba, Carrianne Snickers, estadounidense, pivot que chega procedente do baloncesto universitario do país das barras estrelas. Dentro dunha universidade pequena, a The Hope, Snickers foi unha das referencias, titular indiscutible nos últimos anos e promediando grandes cifras. Nesta pasada campaña, o seu ano senior foise ata os 15 puntos por partido con 6 rebotes e medio como complemento. En canto a recoñecementos persoais, foi elixida 3 veces no mellor equipo da categoría. Trátase dunha 5 grande que se move ben dentro e non é reacia a tirar tampouco dende unha maior distancia. Será a súa primeira experiencia fora do seu país e, segundo declarou alá, afronta esta etapa como unha gran oportunidade, buscando mellorar ela e axudar a cumprir os obxectivos do clube. Como sempre, haberá que ver a súa adaptación ao xogo europeo e español, tamén á cidade, pero que será importante tamén a súa compatriota, fichada anteriormente, Luis Repella. A que non semella que vai ter problemas de adaptación é Cristina Pedrals. A base catalana aterrou na nosa cidade a finais da pasada semana. Foi elexida pola directiva para pechar o posto de base. Un posto que no universitario vai ter a xuventude por bandeira, xa que as dúas xogadoras son nadas no ano 91. Renovada estaba Marina Feijó, a única que continúa da pasada tempada, e agora chega Pedrals. Pese a iso, a nova directora de xogo do UNI ten experiencia, xa que foi internacional española en categorías de base, entre elas sub-18 e a sub-20, coa que estivo en Ferrol e coa que ven de proclamarse campeona de Europa. Chega dende o Sarriá, que esta non xogará tamén na Liga Femenina 2, no Grupo B. Pase completa, física, a que lle gusta anotar, incluso botando unha man dende a posición de escolta. Así pois, a parella de técnicos con Jacinto Carvajal á cabeza e Lino López como axudante xa ten o bloque á súa disposición e o traballo xa está encauzado. A vista está posta no debut na Liga, en Esteiro ante o Avilés, pero para iso haberá que agardar ata o 22 de outubro. Iso sí, antes amigables coa Copa Galicia. O día 24 viaxarán ata Pontevedra para xogar ante o Arxil, para logo recibir na casa a Vila García e pechar a fase previa en Vigo. A idea é clasificarse para a fase final deste trofeo autonómico, que terá lugar os días 7 e 8 de outubro na nosa cidade. O anfitrión non quere faltar a cita, pero sempre pensando no importante, en estar a tope para o debut ante os seus xiareiros en partido oficial dentro de pouco máis dun mes. E agora repasamos outros apuntes informativos de interese deste fin de semana xa centrados no tenis e no pádel e tamén esa problemática do Marina Ferrol no noso habitual apartado de breves. Este fin de semana, dende o pasado xoves ata o sábado entrada noite, disputouse un acto deportivo e festivo a partes iguais. Foi nas instalacións do Casino Clube de Tenis de Ferrol, na que tivo lugar o primeiro memorial Rubén Rivas, unha persoa que fixo moito para este deporte na cidade. Unha proba que misturou pádel e tenis e que contou cun bon número de participantes, 115 seniors e 26 deportistas de base. Moitos locais, pero tamén de fora da comarca, que disfrutaron dos deportes das raquetas, competindo pero tamén pasando un bo rato. Foi un torneo diferente, onde todas as parellas tiñan que xogar obrigatoriamente os dous deportes e a formación das propias parellas era sorteada pola organización. Todos os presentes xogaron un bo número de partidos. Pero ademais da competición pura e dura, este memorial tivo moito de festa. O venres pola noite, o sábado ao mediodía, os asistentes disfrutaron de degustacións gratuitas, paellada incluída, para culminar o sábado pola noite cunha cena onde se entregaron diferentes agasallos e cun concerto por parte dos grupos Padel Rock e Vado Permanente. Un novo torneo deportivo na nosa cidade cumpliu coa súa primeira edición e que agarda ter continuidade nos vindeiros anos. Toca falar agora dun capítulo máis na problemática xurdida entre o Marina Ferrol e a Armada Española polo uso das instalacións de batallóns. Ata o momento a autoridade militar non se manifestara públicamente, pero como dicimos, ata o momento. O pasado fin de semana enviou un comunicado oficial onde deixa ver a súa versión dos feitos, versión que tamén recollemos.
No documento armado a principio indicando as grandes relacións entre ambos organismos nos pasados 30 anos e os vínculos que apareceron ao longo destas tres décadas. Pero recordan que no convenio asinado queda claro que as condicións reflexadas poden ser revocadas unilateralmente pola Armada, cando as condicións así o requiran. Esas condicións, neste caso, son as de crise económica. Os recortes en batallóns chegan forzados por un plan de austeridade que afecta a esta e outras partidas. A xefatura militar afirma que a reducción do horario na piscina só é de media hora diaria, segundo indican, debido a un esforzo importante. Rematan o documento pedindo o mesmo esforzo clube deportivo para volver a boa relación anterior. Por tanto, un paso máis nesta problemática que agardemos se solucione canto antes cun achegamento das posturas que parecen alonxadas entre os implicados. Pois ata aquí unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe, luns día 19 de setembro, nos voltaremos o venres, a mesma hora en Televisión de Ferrol, para falar de todo sucedido esta semana no deporte ferrolán en Aronés e avanzar as previsións de cara ao vindeiro fin de semana. Nada máis pola nosa banda, que teñan unha feliz noite. Adeus.